Hola, xente de ciencia. Hola. Miña terra, miña terra. Terra donde meu criei. Hortiña que quero tanto. Figueiriñas que plantei. Ah, oh, no. Este fragmento de Adiós Ríos, Adiós Fontes. Pois é que Rosalía era unha namorada de Galicia, exacto, da súa terra, e tamén da natureza, do campo, e da súa hortiña, como esta de aquí. E nas hortiñas que hai? Pois plantas anxiospermas, basicamente. Ah, xa o pillo, porque as anxiospermas son o tema deste vídeo. E iso é. Imoslo. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento. A maioría das plantas que nos rodean son anxiospermas, pois son o grupo vexetal máis numeroso do planeta cunhas 250.000 especies. A máis, son o grupo máis importante para a vida humana, xa que delas dependemos como fonte de alimentos. Obtención de menciñas, bebidas, tecidos, materiais de construcción, etc. Sen esquecer o seu valor paisaxístico e ecolóxico, evitando erosión do solo, abeiro dos ventos, e tamén refuxio e hábitat para outras especies. As anxiospermas, do grego anxios, vaso e esperma, semente, xurdiron no Cretácico, hai uns 130 millóns de anos, e son comúnmente coñecidas como as plantas con flor. Son plantas vasculares, teñen xilema e floema, e son espermatófitas, é dicir, teñen sementes como as ximnospermas. Pero a diferencia destas, a semente das anxiospermas aparece protexida por un froito. De aí o nome do grupo. Dixemos que do grego anxios, vaso, pois ese vaso protector é o froito. Son un grupo moi diverso e cheo de características sorprendentes en canto á forma e cor das súas flores. Isto débese á estreita relación que teñen cos axentes polinizadores, animais como insectos, aves, mamíferos e fenómenos abióticos como o vento e a auga, pois as anxiospermas tiveron que desenvolver todo tipo de estrategias para que estes polinizadores se sintan atraídos polas súas flores, cheguen ata o pole e o transporten ata outra flor da mesma especie para a súa reproducción. Para falar da flor, trouxemos esta maqueta. Correspondes a unha flor hermafrodita, é dicir, integra os dous sexos, e aparece na maioría de anxiospermas. Pero que saibades que hai especies con flores unisexuais, isto é, flores masculinas por un lado e femininas por outro. Vedes aquí que é unha estrutura formada por follas modificadas e organizadas ao redor dun talo central. As súas partes son o cáliz, que sería o conxunto de sépalos, a corola, que sería o conxunto de pétalos, e os órganos sexuais. Por norma xeral, o máis rechamante das flores son os pétalos, que, como dixemos, adoitan presentar vivas cores para atraer os polinizadores. No caso das plantas polinizadas grazas ao vento ou á auga, as flores son pequenas, sinxelas e pouco atraentes, como sucede no caso das gramíneas. Os órganos sexuais están localizados no centro da flor. A estrutura masculina chámase androceo, que é o conxunto de estames, isto que vedes aquí. Cada estame está formado por un filamento que rematan unha parte ensanchada, esta de aquí, chamada antera, que, a súa vez, aparece dividida en dous lóbulos ou tecas. Dentro das tecas atópanse os sacos polínicos, que son onde se forman os grans de pole. O xineceo é o órgano reproductor feminino, este verticilo interno de aquí. Está dividido nun estigma, esta parte de arriba,
que ten sustancias pegañentas para atrapar o pole. Un estilo que este tubo máis ou menos longo que nos conduce ata o ovario, que está constituído polos carpelos, que son follas modificadas que forman as paredes do ovario. É dentro do ovario onde atopamos o saco embrionario, que é o gametófito feminino, e no seu interior, aquí, están os óvulos. Con respecto á reproducción das anxiospermas, estas poden facelo de dous xeitos. Por autopolinización, cando o pole cae sobre o estigma da mesma flor ou doutra da mesma planta, producindo unha semente que dará lugar a unha planta xenéticamente idéntica. Ou tamén poden facelo por polinización cruzada. O pole é transportado o estigma da flor doutra planta da mesma especie. As sementes fórmanse no ovario. A medida que se desenvolven, o ovario vaise agrandando e engrosando formando o froito. O froito, mirade, é entón un ovario fertilizado e totalmente desenvolvido. Mirade por aquí. Vedes aquí as sementes no centro e o ovario engrosado. Sementes, ovario. Os froitos poden ser carnosos como as mazás, os tomates, as uvas, ou secos como o trigo ou o arroz. Sexan como sexan os froitos, a súa función sempre a mesma: dispersar as sementes. Ben porque son transportados polo vento, ben pola auga ou por distintos animais, pegadiños ao corpo, enganchados á súa pelaxe ou nos seus excrementos, pois ao comelos pasan polo tracto digestivo e expúlsanos nas súas feces lonxe do lugar no que os inxeriron. As anxiospermas divídense en dous grandes grupos segundo as características do embrión e o seu desenvolvemento. As primeiras, as monocotiledóneas, teñen un só cotiledón ou folla primordial no desenvolvemento do embrión. O seu sistema vascular, xilema e floema, aparece disperso polo talo, sen un patrón organizado. O sistema radicular non presenta unha raíz dominante e a nervadura das súas follas é paralela. As súas flores están formadas por corolas de 3 ou 6 pezas. Entre as monocotiledóneas temos o millo, a avea, as palmeiras, o bambú. E as dicotiledóneas, que teñen 2 cotiledóns ou follas primordiais. Poden ter porte herbáceo, arbustivo ou arbóreo, chegando a desenvolver tecidos lignificados, que é a madeira. O seu tecido vascular forma un anel concéntrico no talo e o seu sistema radicular, polo xeral, ten unha raíz dominante. A nervadura das follas é ramificada e as súas flores rara vez teñen 3 ou 6 pezas. Nas dicotiledóneas atopamos especies hortícolas como a pataca, arbustivas como as xestas e arbóreas como este castiñeiro. Ben, Xacobo, e para rematar, que che parece se lles contamos algunhas curiosidades? Pois a min pareceme fantástico, claro que sí. Sabíades que tradicionalmente as gaitas facíanse con madeira de buxo? Buxo como este que temos aquí, por sí. Eso nos sentamos. E as palletas da gaita, coas polas do sabugueiro. Pero voltemos ao buxo, que é un arbusto que medra en lugares fríos, con pouco sol e alta humidade. O seu crecemento é moi lento,
Por iso a súa madeira é máis densa e moi apreciada. Esta mesma especie ten follas e froitos tóxicos e antigamente empregábanse como substitutivo da quinina en casos de malaria. Ademais, por ese crecemento característico do buxo, é moi apreciado en xardinería, especialmente na arte topiaria, que consiste en facer esculturas e formas artísticas ás plantas a través da súa poda. Outra curiosidade é que as flores máis extendidas no mundo son as rosas, con máis de 35.000 variedades diferentes. Isto débese á facilidade de hibridación que teñen, ben de xeito natural, ben pola nosa man. Pero que saibades que nas nosas corredoiras temos, por suposto, especies silvestres, como a rosa canina. Pois en África, o baobab é quen de albergar ata 1.000 litros de auga en épocas de seca, por iso tamén se chama árbore camelo. Carai, non sabía iso. Agora este dato vai vos sorprender. As plantas carnívoras, para evitar que os seus polinizadores caian na trampa, xa que os necesitan para reproducirse, desenvolven o talo floral alto e separado desta, da base. Non obstante, se un polinizador pousase nunha trampa, moi probablemente a planta comeríao. Ben, para rematar, despedímonos cunha frase da Kenyatta Wangari Maathai, bióloga, activista, ecoloxista e primeira muller africana en recibir o Premio Nobel. Que di que unha árbore ten as súas raíces no solo e, aínda así, acada o ceo. Estanos a dicir que para prosperar necesitamos ter os pés na terra e que, por alto que cheguemos, é nas raíces onde nos sustentamos. Caramba, así é. Non debemos esquecer nunca de onde vimos, as nosas orixes. Agardamos que vos gustase o vídeo, e xa sabedes, se queredes saber máis sobre plantas, picade nos outros vídeos. Aburiño, xente de ciencia. Aburiño.